Se así a todo van viaxar en coche, ollo porque acaban de activarse 33 novos radares en toda España. Ata agora funcionaban en período de probas, pero dende hoxe comezan xa a multar. Dous deles están en Galicia, un en Carral e outro en Vigo. Xoán Pereira. Sí, é este radar ubicado na VG20, a estrada que circunvala Vigo dende a autoestrada de peaxe de Bayona ata o porto de Bouzas. Leva meses instalado, estivo en probas con advertencia de sanción e é agora cando comeza realmente a multar. Ten unha limitación de 60 km por hora nunha vía ampla, pero que agora está sinalizada con obras. O outro radar galego que tamén comeza a sancionar nesta Semana Santa é un ubicado na Estrada Nacional 550 na provincia da Coruña. En total son 33 en todo o Estado que inician seu cometido sancionador coincidindo cunha operación de tráfico por vacacións en que se agardan 17 millóns de desplazamentos. Pouco despois de sair da AG57 circulando a 120 por hora en menos dun quilómetro, os condutores topan este radar cunha limitación de 60. Está no inicio da VG20, un itinerario que utilizan moitos usuarios do Hospital Álvaro Cunqueiro, traballadores de Estilantis ou veciños de Valadares, Navia e Bouzas. Cumprido o mes de grazas en sancionar, dende estas vacacións a multa xa é real. Se me poña a 60 terei que baixar a 60, pero non me parece justificable, porque ademais baixando na salida do Cunqueiro estaba 80, esa non a cambiaron. E agora poñen o radar ese que tes que ir despaciño co coche, porque se metes unha marcha larga só a velocidade que coño o coche xa salta o radar. Unha velocidade de todo correcta, pero bueno, hai que adaptarse, non queda outra. O outro radar ubicado en Galicia que se activa nesta Semana Santa é o instalado no quilómetro 15700 da Nacional 550, preto do polígono do concello coruñés de Carral. Ten un efecto moito máis sancionador que de prevención de calquera accidente. En toda España son 33 os radares que se activan nesta operación saída, 20 fixos e 13 de tramo, a maioría instalados na rede secundaria. Se activou o radar agora para Semana Santa, está claro que afán recaudatorio total. Os novos cinemómetros forman parte do plan da DXT que prevé instalar 122 dispositivos de control ata finais deste ano.